Beatriz traballaba desde había anos nun bufete de avogados de renombre, levando casos aburridos pero ben remunerados. Tocáballe tamén algo do turno de oficio, non por querer, senón pola imaxe do bufete. Querían lavar a imaxe de defensores de ricos estafadores a costa das empregadas máis novas. Este despáchalo rápido, dicíalle o xefe. Outro colgado que non trapichea? Preguntou Beatriz prevendo un día tranquilo. Non, este é un destes que fuxiron da cidade e que queren repatriar, dixo o xefe sen darlle importancia. Non che vai dar moito traballo, xa che din no xulgado, só é unha formalidade. Aquela foi a primeira vez que Beatriz sentiu a cidade como algo real, lonxe dunha referencia de pasada nalgún xornal alternativo. No xulgado explicáronlle os trámites rutinarios antes de deixarlle coñecer o seu futuro cliente. Tal como lle dixera o xefe, era unha formalidade. O goberno amarelo solicitaba a volta do detido á cidade. O detido solicitaría asilo político e o goberno non se pronunciaría sobre o asunto, deixando a situación do individuo en suspenso, até que o tema se esquecese. E xa está? Preguntou Beatriz. Os do goberno amarelo non che son moito de insistir. Nuns días soltámolo e listo, explicaba o funcionario. E cal será a situación legal do pobre home? Preguntaba unha Beatriz escandalizada. Pois a mesma, non saíu do país, taxou o funcionario. Ah, claro. Trataba de encaixar as pezas Beatriz. Pero non encaixaban. Ela tiña unha cabeza demasiado estruturada para encaixar un suspenso indefinido ata que o tema se esquecese. Aceptaba da cidade porque lle daba igual, nunca alí fora, nin tiña praia, nin facía máis sol que na súa casa, así que tanto lle daba. Pero aquela non lle parecía maneira de solucionar a vida de ninguén. Ola, saudou Beatriz a un home canso. Como estás? Ben, non terei que volver, pensei que non tiña que volver, aceptei vir porque me dixeron que os da Garda non tiñan poder aquí, se volvo mátanme, non deixes que me leven. Falaba sen parar un Xan asustado. Non, tranquilo, vas ter que quedar na cadea uns días máis, e listo, explicou Beatriz. Listo como? Insistía Xan. Listo, podes ir a onde queiras, non tes que volver, explicaba Beatriz sen convencemento, porque en realidade non tiña nin idea. E os papéis? Botaba conta Xan. Son os mesmos, non saíches do país, respondiu Beatriz con disposición. Ah, claro, razou Xan. Beatriz respirou aliviada ao ver que recibía a mesma resposta que dera ela había unhas horas. Parecía lóxico. Durante os días de encerro, un Xan inseguro reclamaba a presencia de Beatriz case a diario. Ela non tiña máis que dicirlle que faltaba menos e escoitar as lamentacións de Xan. Non sempre lle prestaba atención. Tampouco lle parecía para tanto. Os gardas amarelos que vira non lle pareceran gran cousa. Claro que os vira de paisano. Non hai cousa que os mate, exageraba Xan. Beatriz pensaba, unha gripe mal curada seguro que sí. Teñen un olfato felino, exageraba Xan. Poden engolir un prato de peixe a 3 kilómetros de distancia, ría para si Beatriz. Son despiadados, afirmaba Xan. Seguro que sí, escapóselle a Beatriz. Tívelos aquí, pero ali dentro sonche ben distintos. A xente ten moito medo. Eu vin porque me andaban rondando. Estou nun grupo da resistencia. Non sei quen sería da lingua. Era fuxir ou morrer. Chorimicaba de novo. Pois xa estás a salvo. Trataba de encamiñar Beatriz ao fin da hora de visitas. Pero eles tamén andan por aquí, infiltrados. Aínda que non me repatrien, pódenme matar, comezaba outra vez. Como van andar por aquí infiltrados? Pero a ti que che parece que é isto? Unha película do oeste? Escandalizábase Beatriz. Por un tempo viu gardas amarelos de paisano agachados detrás de cada ángulo morto. Na oficina tomábanlle o pelo, pero un dos seus outros clientes pasoulle o nome dun que lle podía interesar. Vexote nerviosa, Beatriz, chama a este número, é de confianza. Vendíalle con aires de ansia. Non me fai falta tomar nada de confianza. Puxo o noso sitio Beatriz. Que non é eso, tía, é para o teu, dicía con deixadez o cliente. Que é o meu? Preguntaba Beatriz con paciencia. Eso dos gardas amarelos, é que non é esa mesma, tía, ni me botaches a bronca por volver, porque me pillaron, hostia, dixo por fin. Chama, que é de confianza, eu teñoche moita lei, non che daría se non fose de confianza, son un tío legal. Beatriz mirouno engruñando as cellas dicíndolle que se pasara co adxetivo,
Pero colleu o papel e gardouno finxindo que o facía porque lle fixera gracia ao seu interese, aínda que en realidade estaba preocupada de verdade. El ben llo notara, podía ser un colgado incapaz de definir o seu estado de reincidencia, pero tiña idade dabondo para recoñecer o medo aínda dentro dun traxe fino dos que el supoñía que nunca pasaban mal.